Melchor, Gaspar e Baltasar non faltaron a súa cita anual coa cativada de Valga. Como xa é tradición, antes da noite máis máxica do ano, as súas maxestades celebraron unha recepción na contorna do Belén artesanal do concello. Ademais de saudar a todos os nenos e entregarlles os primeiros agasallos da xornada, os Reis Magos aproveitaron para recoller as cartas cos últimos desexos. Esta noite é especial porque é a noite dos soños, das risas, nervios, antes de dormir, das cartas escritas con cuidado e dos sonhos que se deitan cheos de esperanza. Cada neno e cada nena deste concello garda no seu corazón unha naquiña de máxica, e iso é o máis valioso que existe. Antes de recibir os máis cativos, os Magos de Oriente visitaron as veciñas centenarias do concello para felicitarlles a entrada do novo ano e entregarlles tamén un agasallo. Valga converteu esta recepción nunha auténtica festa. Xa dende primeira hora da tarde houbo hinchables, obradoiros e música para facer máis amena a espera dos Reis Magos. Non vos preocupar, unha vez que marchen aquí, a casiña todos, a descansar, cenar, dormir ben, porque seguro que os Reis Magos van ir a todas as casas do noso concello. Xa con Melchor, Gaspar e Baltasar como testemuñas, entregáronse os premios do concurso de decoracións de Nadal e beléns artesanais. Nenos e nenas de Valga, seguir soñando grande, seguir crecendo no imposible, seguir sendo generosos, valentes e bons compañeros. Cada sorriso noso fai que o noso camiño sexa máis curto e máis luminoso. A xornada rematou cunha chocolatada con churros gratuita para todos os asistentes.